A cultura non pode quedar ao marxe nin en tempos de Covid. Por iso, dende a organización do Curtas Festival do Imaxinario, reinventáronse e adaptáronse á nova situación para celebrar unha nova edición do seu festival. O evento estará dedicado a Alien, que o ano pasado cumpriu 30 anos da súa estrea. Nesta edición exhibiranse un total de 82 obras audiovisuais. Son 82 títulos entre curtametraxes e longametraxes. En febreiro deste ano decidimos converternos en Festival de Cinema de Xénero Fantástico e o facemos por todo grande. Somos, sen dúbida algunha, o festival dedicado a este xénero máis grande que se fixo nunca en Galicia. O festival adáptase a todas as medidas impostas por Sanidade. Como novidade, a organización creou unha aplicación na que poder coñecer a programación, reservar a entrada e votar as obras máis destacadas. Desinfección, alfombras, mascarilla obligatoria en todos los espacios, distanciamiento social. Y también eliminamos, digamos, la publicidad en papel, en soporte físico, y nos pasamos a lo digital a través de una app que se podrá descargar a partir del día 2 y donde se podrá consultar toda la información del festival, reservar entradas, votar, etc. O festival conta co apoio do Concello de Vilagarcía. Pero o goberno local, o evento estáse convertendo nunha marca cultural referente na vila. Pois hai exposicións, hai charlas, hai encontros cos visitantes. Entonces, é un gran evento cultural, é un momento moi importante para o Concello de Vilagarcía. Curtas, temos que pensar que en pouquiño tempo, en 5 anos, que para un festival non é moito, fixe un recorrido espectacular, realmente se está convertindo pois nunha das marcas máis importantes do Concello de Vilagarcía culturalmente. O evento tamén conta coa colaboración da Deputación de Pontevedra. Tanto a Deputación como o Concello quixeron destacar a importancia de apoiar a cultura nestes momentos. A organización supo reinventarse, sacar adiante a edición e sin que o festival perdese calidade. E iso é moi importante de recoñecerlle o mérito polo traballo que levan nestes últimos meses. O evento completarase con 5 exposicións: Alien Experience, Iconos do Fantástico, Alice de Pascual Ferri, que tamén é o creador da imaxe desta edición, Contos e ilustracións arrepiantes, e Eterno Juan Jiménez, unha exposición dedicada ao ilustrador recentemente falecido. O festival terá lugar do 2 de outubro ao 22 de novembro. As obras audiovisuais exhibiranse do 23 de outubro ao 1 de novembro.